taxe de salario que as mulleres deberamos de media elevar os nosos ingresos para equipararnos aos dos homes non deixa de medrar dende ese famoso ano 2014. Se era do 26,5 en 2014, sitúanos hoxe no 30%. E non só iso, é que tamén se afonda na pobreza feminina. Hai unha feminización clara da pobreza. Se a taxa de risco de pobreza do noso país é do 22,6 e do 24,4 no caso das mulleres. Engadimos un elemento máis que aumentou durante a crise o número de mulleres que coidan a persoas dependentes sen cotizar a Seguridade Social. Todos estes elementos afondan nas causas estruturais da fenda salarial e por iso falaba aquí a propoñente de que se tardarían máis de 600 anos a este ritmo, evidentemente, en conseguir a equidade salarial entre homes e mulleres. E isto sucede nun contexto no que a estrutura é de precariedade laboral en todo o país, pero que afecta especialmente as mulleres, porque un 77% dos contratos a tempo parcial son femininos. Pero é que, ademais, son femininas as persoas que ocupan os salarios ou os empregos que teñen os salarios máis baixos. Pero é que, ademais, dese 77% de contratos a tempo parcial que son de mulleres, máis dun 60% destas traballan a tempo parcial por non atopar un emprego a tempo completo. Engadamos de outro elemento máis que ten que ver con esa dimensión do coidado que sigue ocupando a muller. O 13,5% das mulleres aceptou un emprego a tempo parcial para atender a menores ou dependentes fronte a un 2% dos homes. Aí están as causas profundas desa fenda salarial que, pois, a 5 anos desa suposta recuperación non fais máis que aumentar. É un contexto tamén de precariedade estrutural da clase traballadora galega. Os salarios galegos sufriron perda de poder adquisitivo, medrou a taxa de temporalidade, destruíronse empregos, eses son os éxitos dos 10 anos de Feijó, 100.000 empregos menos, e a fenda salarial continúa agrandándose. Unha fenda que, como explicou a propoñente, é maior aínda entre as pensionistas. 58% de fenda salarial se temos en conta a diferencia de salario o salario, perdón, que terían que aumentar as pensionistas galegas para cadarse as pensións masculinas xa das máis baixas do Estado. Pero engadamos un elemento máis, porque a fenda salarial, aínda que menor, tamén sucede no emprego público, tamén porque ten unha dimensión igual a no resto do emprego, que as mulleres ocupan pois empregos de menor valoración social. E, ademais, teñamos en conta que o emprego público no noso país é maioritariamente feminino, especialmente na sanidade, no ensino e nos centros de atención directa de política social. Queríamos traer aquí esta referencia porque que é a Consellería de Política Social a que acumula a maior taxa de accidentabilidade laboral da Xunta, sendo o sobreesforzo a principal causa destes accidentes laborais. Aí está tamén un elemento da precariedade feminina, da precariedade laboral feminina provocada pola propia Xunta. Queríamos tamén facer unha referencia hoxe ao falar de fenda salarial dos numerosos conflictos laborais que están abertos no noso país e que afectan especialmente as mulleres. Por certo, conflictos que xeralmente teñen menos visibilización que os masculinos, como seres de Vodafone e Bosch Vigo, ou o conflicto permanente que viven as, sobre todo, mozas que traballan en Atento, que somete as súas traballadoras a ritmos de traballo insoportables, despedimentos, digamos, selectivos, con vontade de facer dano a loita sindical e salarios baixos. Son todos casos do sector das telecomunicacións, un sector especialmente precario en o que están empregadas, sobre todo, mulleres de menos de 35 anos. Así, pois, engadimos un elemento máis para rematar coa fenda salarial, derrogar as reformas laborais, controlar as ETTs e as empresas multiservicios. Pero, en fin, para rematar, que xa só queda un minuto. A fenda salarial, a igualdade, non é unha ladaíña que teñamos que entonar cada 8 de marzo, senón que se debe practicar, a Xunta debe practicala. Como debe practicala? En primeiro lugar, cumprindo as leis, algo tan obvio que xa foi reseñado polas distintas intervintes. Esta moción non vai moito máis alá que cumprir as leis, e por iso é precisamente tamén necesaria, porque non se cumpren as leis de igualdade, nin autonómica, nin as disposicións estatais. E tamén a igualdade se acada se o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar deixa dunha vez de ter arbitrariedade na concesión de permisos de dereitos á conciliación das traballadoras. Unha sentenza vén de condenar ao consorcio por iso mesmo, por non conceder un permiso de conciliación a unha traballadora. Eso tamén é igualdade. Tamén, pois, se evita a fenda salarial, evitando que a Xunta establezas servizos mínimos abusivos nas folgas do 8 de marzo. Sentenzas judiciais así o confirman. Ou tamén aplicando cláusulas sociais na contratación pública e evitando contratar con empresas
empresas que, como por exemplo o Grupo Norte, discrimina a súas traballadoras sen concederlle esos complementos de penosidade, perigosidade, toxicidade que sí se lle conceden aos homens. E tamén, pois outro elemento, por iso engadimos unha emenda, é cumprir cos acordos parlamentares, porque aquí tomamos en 2016 un acordo para que se convocara unha negociación colectiva de ámbito galego para elevar os salarios galegos e rematar coa fenda salarial, e nada sabemos diso. Gracias, señora Vázquez Morado. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado del Río.